Nós, en un recital que tivemos, o titulamos así, Primavera das Poetas. En capitais como París, Ámsterdam, Berlín, Bogotá, en Colombia. En Colombia chámase Común Presencia de los Poetas. Eu creo que está sacado dun poemario de René Char, editado en 1964, que o título é Commune Présence. Eu creo que se basaron aí, porque tal cual. Esta data non foi escollida así ao chou, sino porque cadra no equinoccio da primavera. Precisamente no equinoccio de primavera, cando hai unha renovación de todo, cando os días son iguais que as noites, e eso é moi importante para a poesía, porque a poesía sempre estivo vencellada á natureza, nomeadamente no romanticismo, século XIX, onde os poetas e artistas románticos fixeron unha verdadeira exaltación dela en todas as estacións do ano, non só na primavera. Xunto coa exaltación do ego do artista, de xeito exagerado, tal vez. Mesmo se podería dicir que os seus estados anímicos están vencellados a ela e así a interpretan na súa subxectividade poetas e pintores como Friedrich, o seu celebérrimo cuadro que se titula en galego O camiñante en col dun mar de nubes, foi histórico, emblemático, e foi o poder do ego en riba da natureza, en riba de todo ese mar de nubes. Ou as nubes, tempestades das nubes maravillosas de Turner, que a partir de aí se pode decir que xa é un pouco a modernidade. Hai que practicar máis. Que? Que hai que practicar máis. Estuve mal. Caperraco. Aunque no se escuche mucho, a ver, algo será. Finale. Se al voltarme più non ti vedo, chi di noi due manca? Chi dal suo pensiero un fatto ha visto correre sì veloce, da spingersi oltre le nebbie dei morti che guardano indietro? Se al voltarmi più non ti vedo, chi di noi due manca? Col suo povero arredo di morto, chi di noi due imbianca il suo pensiero e il suo destino e la sua lingua come un ricordo? Ai, non te non Ai, estoy asustadísima. E agora vou ler a Carreiro. Percorríamos o carreiro esbozado. Non cuestionamos se era correcto. Agarrei a tua man despreocupada. Adentrámonos nun campo de millo. Doía na cara o roce das follas verdes, mais alentábanos as ansias. Apuraches o paso. Perdite de vista. Berrei o teu nome. Caín de xeonllos ata comer terra mollada. O son do vento movendo a follaxe. Silencio. Abrín a boca cando me agarrache do pelo. Eu de xeonllos. Na tua man unha mazorca aínda verde. Eu de xeonllos comendo terra mollada. Os corvos fuxiron espantados mentres grallaban. Debrullei a mazorca ensanguentada. Ensanguentada. Enterrei sementes nesta terra mollada. Voltamos ao carreiro. Ti bicaches a miña boca preocupada. E doen os rabullos das follas verdes na cara. Apuraches o paso. Escollín a unha autora, Olga Novo, dous pequenos poemas do seu poemario A Cousa Vermella. O primeiro di así: Non hai aquí animal que conteña o resultado final da túa transparencia, porque ti non subiches á barca de Noé, quedaches fascinado polas augas. do río e preferiches morrer para ver o mar completo. E o seguinte di así: Ás veces sucede que te sei de memoria, como sabe a borrasca o camiño da terra na que habito. Entón todo o meu corazón pode atravesarse a nado ou a paso firme, e ninguén sente o frío como a ti que entras a monte raso, porque en ti persiste a dureza do ábrego e de todos os ventos que proceden do norte. Andas amando polo mundo coma un can sen dono, por iso xamais fuches o dono das cadelas que amas. Pasabas por aquí e quixéchesme coma se desde sempre eu fose o teu destino e fora o teu traballo levarme á fin da mar batida. Anque sexas errante e non voltes ao páramo nunca, como sabe a borrasca o camiño da terra na que habito, ás veces sucede que te sei de memoria. Ben, como dixo Estela, eu teño moitas teimas. Unha das teimas que teño son esas palabras que non teñen traducción noutras linguas do mundo, que son únicas e que pola miña profesión, se cabe, pois a min paréceme algo insólito. Trouxen un poema que está basado nunha palabra do chinés, que fai referencia a ese desexo intenso de que chegue un momento e que fai que os minutos se fagan horas, as horas se fagan días e un día dure tres outonos. Nin a cara, nin a cruz. As moedas non caen de canto. Mentres xira e sube no ar, sei cal é a opción que agardo. Que pode decidir unha moeda? Que risco é posible aceptar sen asumir a perda da esencia? Pode ser posible vencer este medo? A túa penumbra non se deixa sentir no claroscuro polo que transito. Falo co medo dando un paso atrás. Perderémolo e arrepentirémonos. Saúdo na porta coa historia na man. Descúlpome polo tempo perdido. Tiveron que pasar tantas cousas para ancorar neste preciso instante. O momento é todo. Síntoo tanto. Ás veces un día tarda tres outonos. A música, que dá a tranquilidade para uns, dorme na paz dun piano. Para outros na lentitude dun chelo. Nun asubío temido e suplicado para os que tentan fuxir da dor. Grazas. Prégase máximo silencio. Silencio de branca no pentagrama. Sombreiriño negro na terceira liña. Dous tempos para meditarmos. Perder non sempre é o peor. E gañar non sempre é o contrario. Tres outonos poden concentrarse nun só día, agardando que a Parca teña unha mala memoria. Nin cara, nin cruz, nin moeda no aire. Estou escoitando a chuvia na persiana. Vai calor, a fiestra está aberta e balancéase o pano. A treboada avanza tan lixeira que non sei quen entrará máis rápida polas fendas. A luz ou a escuridade, o trono ou o silencio. Desespero nesta aceleración impaciente, escravizadora, que non acepta o procesionar das horas e deseña as catástrofes moito antes da creación. Prégase máximo silencio, silencio de branca. O final está na primeira posición da liña de saída. E un marmurio obstinado como o canto das chicharras, insistindo en que perder non é o contrario de gañar, que as moedas xamais caen de canto, Que o momento é todo e que ás veces un día pode durar tres outonos. La separación. Pois eu vou recitar primeiro a León Felipe. Hai unha cousa que é moi viguesa, que é ter aldea en Ourense. A segunda cousa máis viguesa é que a túa familia sexa de Zamora. E León Felipe, bueno, Vigo é a cidade máis poboada da provincia de Zamora, non sei se o sabedes, se non xa o sabedes agora, xa vos lo digo eu. León Felipe é o buque insignia da poesía zamorana, que curiosamente é unha poesía moi rica e moi interesante. Se podedes profundar un poquiño niso, estaredes encantadas. Eu cometín a ousadía de traducir ao galego un poema moi coñecido de León Felipe. Pero sei que mo vai perdonar porque el tamén era traductor. El foi o primeiro en traducir a Walt Whitman ao castelán e por iso moita xente puido lelo, porque de nivel de inglés andamos un pouco regular aínda. E o poema seguro que o coñecedes, porque ademais o musicou Paco Ibáñez, que se chama Coma ti. Así é a miña vida, pedra, como a ti, pedra pequena, como a ti, seixo que rodas polos camiños e polas vereas, como a ti, pelouro humilde das corredoiras, como a ti, que cando hai treboada afúndese na lameira, que logo tremelicas por baixo dos cascos, por baixo das rodas, como a ti, que non serviches para ser nin pedra dunha lonxa, nin pedra dunha audiencia, nin pedra de algún pazo, nin pedra dunha igrexa. Como a ti, que seica estás feita só pa un tirabolas, pedra pequena e lixeira. Vou recitar un poema meu que é inédito. Bueno, Estela falou de que eu tiña un primeiro fotopoemario que é para na Pana, editou un señor que hai alí que é de Teis. Foi culpa del. Perdón. Dicía antes Estela que nestes momentos precisamos de poesía antibelicista. Eu traio un sentimento. Cando cativas, xogábamos no recreo cunha cordiña entre as mans, enredando a cruzala como unha casiña e un verde, non sei que raio máis. Xogaba coa avoa, co pai, coas amigas no parque cando non había sitio no Bambán, en Santiago e a Randeira. Unha casiña e un berce, un fío, un nó, catro mans. Un día souben que é un brinquedo universal. E matinei nenas inuit entre o xeo danzando con fíos e dedos, crianzas da Amazonía facendo as mesmas figuras, con cantos distintos, avoas panxabíes distraendo netos pedellos cunha cinta, un nó e debuxos cruzados no ar, unha casiña e un berce, unha piola a catro mans. Xoán e Luisa en Mindelo, Ernesto e Carmen en Bogotá, e Fátima e Raquel enredando en Rafah, sen casiña, sen berce, sen patio na escola. Catro mans e un fío que ninguén é quen de atar. Ninguén o gaba, a ninguén lle causa dor. Alguén así quero ser eu. 左の時は涙を流し、寒さの夏はおろおろ歩き、みんなに猫のこと呼ばれ、褒められもせず、気にもされず、そういうものに私はなりたい。Tomo a infelicidade con a felicidade. Naturalmente, como quen não extraña que haya montañas e planicies, e que haya rochedos e ervas. O que é preciso é serse natural e calmo, na felicidade ou na infelicidade, sentir como quen olla, pensar como quen anda, e cuando se vai morrer, lembrarse de que o día morre, e que é o poente velo e é bela a noite que fica. Así é, e así sella. Moi ben. Iba a leer un poema de mi libro, pero al final, ordenando allí en mi casa, encontré este pobre poema abandonado y bueno, por compasión me dio un poquillo de pena y lo voy a leer. Dice: tengo que recordar seriamente contigo aquello que tal vez nunca sucedió. Cómo mis caricias se perdían en la audacia de tu geografía. No queríamos entonces que nos vieran esperando juntar nuestros pedazos, bajo el fragor del pubis bendecido, protegiendo el instante y el camino de las cosas desapercibidas. Cantiga de vellas. Revelaron os galos o día ao horrendo piorno nun claro luar. Espallou nas aguas unha letanía e fío das tellas pasou devagar o gato da vella doña Estefaldía. Rancia señoría que espiolla o lar e aparente o día no balcón a fiar. Rancia señoría que tapa os buratos do estrado cos foros comestos dos ratos. Rancia señoría de maravedí, dentes de candella, falda de organdí. Que foi da velliña Marica Pepiña que andaba na casa dende Vigardona? Que foi da galiña moduña que tiña? Levaba os pitiños como unha infanzona. Como son tan vella, ama e magolenta, toma augas de ervas que herevadas no lar, leva polainiñas feitas de calceta. Como son tan vella, hanse de cuidar. O leite da vaca mercan os veciños, un rapaz moi novo que lle doi o peito. A ama do crego parce os touciños e a moza pra un vello que lle escofa o leito. Pra vender o leite da vaca amarela, elas toman só agua de malvela. Toman as súas aguas doña Estefaldía, toda entre refaixos sentada na cama, e sopla magolenta na lareira fría, e inflando as fazulas levanta unha flama. A galiña canta baixo do balcón, doña Estefaldía salta no alfombrín, e sae a magolenta batindo o portón, e o galo moceiro canta paladín. Que foi da poderosa galiña moduña das calzas lilailas e tan repoluda? Que foi da galiña marica Pepiña? Que foi da fidalga tan magra e tan galga? Morreu a galiña aos dentes da Marta. Morreu a fidalga de augas quente farta. A mangoleteira ficou na ladeira. O trasno as vexigas estoupou nas vellas. Fai a ronda o gato polo fío das tellas e camiña no tempo facendo a súa rúa. Por arcos de sol, por arcos de lúa. Don Ramón del Valle. Voy a buscar uno. Me salté uno mío. Sí. Agora vou ler este poema que se titula Mans de Pedra, va adicado ás lavandeiras. Canta pedra nas mans das últimas chuvias, as horas da auga e de lavar almas. Reventan e texen tormentos nos lavadeiros engalonados de roupa branca. Teño que salvar o inferno e mirarlo sen medo, aínda que eu arda. Elas. Sempre serán poeiras e remoíños na paisaxe dun mundo ben desamparado. Calzan zamancas desde charcos miúdos e na distancia lembran os textos que ninguén mirou no pozo de fumes de sor branco. Ruxe o lavandeiro nun eco enoxado na estrea dun corpo agochado e canso que aprendeu a non sentir a vida en bágoas. Elas quédanse na voz baixa e na brisa da mañán, cando o xabrión rasga as mans de pedra, toulean despois de olvidalas. Algo terminou, algo sempre está a empezar nas lavandeiras despois de olvidalas. A guerra, por suposto, e despois vou tamén a recitar outro poema que na miña última exposición, que titulábase Áfona, en referencia a Babel. Antes era un caos fonético e agora é un caos un pouco de silencio, non? Parece que a poboación estamos moi ensilenciadas con todo o que está pasando no mundo. Estamos comezando a despertar, pero bueno, aínda deixámonos dominar demasiado. Entón, aí vamos. Hai moito salto no tempo, dunha guerra civil a unhas guerras de agora, casi 100 anos, pero o trasfondo humanitario é o mesmo, e o trasfondo humanista é o mesmo. Titúlase, o de Rosa Chacel, titúlase No campo de guerra. Eran charcos de sangue no campo de guerra, charcos onde as nubes evitan espellarse, onde beben os corvos e as lebres non ousan, onde as ras choran o inaudito engano. No campo de guerra vaga unha sombra e busca. Teme pisar o seu sangue e busca. É o seu propósito plantar unha columna nun espazo pulcro, trazar unha calzada teórica ascendente. Que a brisa debuxe alguna liña firme sobre a noite amiga. Só neso haberá enalba. Que o vento arranque o seco armazón da era, que no seu niño mediten os paxaros nocturnos e as brancas de Venus esponxen as súas peitugas. Só nisto haberá unha alba sobre un dintel de mármore, unha alba con tres faces, ecuánime, sentada sobre a súa propia luz, sobre a súa propia forma, sobre o seu propio ser. Agora vou ler Babel. Así éramos, puros, pensando que podiamos co ruxir das nosas voces. Cando ese ruxir entreaberto aos sentidos é a voz, que sempre, fermoso e maldito eco, enxendraríamos a terra. Non ser de atrás, nin regresar con palabras mortas na boca, latexealas entre a saliva e o futuro. Despois, camiñamos os muros nun caos fonético que palpitaba a guerra. Camiñábamos lentos cara a un non lugar que encerraba os cánticos tránticos de ton tribal. A periferia viña incluída na voz. Camiñábamos cara a batalla do silencio apertando os labios, levantando fronteiras, socavando cimientos. No último clamor da noite volven ruxir os estertores dun son sen fin. Unha axuda, onde está Miguel? Ah, estás aí, perdón. Precisamente da antoloxía esencial de Jacques Prévert, traducida por min ao galego, vou ler un poema antibelicista tamén, De Jacques Prévert, que foi coetáneo do Rosa Chacel. É curioso porque, claro, tamén sufriu guerras en Francia e cadra no título, porque o título é no campo, que se supón que é no campo de guerra cando se empeza a recitar, no de Chacel é máis claro. Este solo é o título, é no campo, que teño a sorte que imos ler. Perdón, teño aquí uns follos. Aquí é a miña que deixei. Claro, sí, va, non pasa nada, aquí está, xa está separado o que vou ler. No campo. Esto está aquí de decoración, verdad? Porque está pechado. Escóitase de difícil. Non sei, non, é un estorbo, pa mí. Sonámbulo, á luz do día, atraveso o campo de manobras onde os homes aprenden a morrer. Enguedellado nas sabas do soño, tartariño como a un home bébedo. Ah, un pantasma, di o comandante. Non, un insumiso, di o capitán. En tempos de guerra, o seu traballo é claro, di o lugartenente. Tanto máis porque non está vestido correctamente. Para un insumiso, un traxe de táboas é un uniforme regulamentario, di o comandante. Unha grande táboa por riba, unha grande táboa por baixo, unha pequena polos pés, unha máis pequeniña pola cabeza, sen máis. Perdóenme, eu só pasaba. Durmía cando o clarinete tocou. E nos meus soños fai un tempo tan bo que dende o comezo da guerra, día e noite durmo. Di o comandante, déanlle un cabalo, un machado, un canón, un tirachamas, un panciño, un parafusador, pero que faga o seu deber no campo. Nunca souben facer o meu deber, nunca souben aprender unha lección. Pois déanme un cabalo, levareino ao bebedoiro, déanme tamén un canón, bebereino cos meus amigos. Déanme. Non lles pido máis nada, non son regulamentario, o matadoiro non é asunto meu. Eu só teño unha pipa pequena, unha pipiña de terra insumisa. Estou apegado a ela. Déixenme proseguir o meu camiño fumando a noite e día. Non son regulamentario. Polo carreiro da súa guerra fumo a miña cachimba de paz. É inútil que vostede se acenda. Non lles quero nin cinceiro. Gracias. Comme un homme ivre. Tiens, un revenant, dit le commandant. Non, un réfractaire seulement, dit le capitaine. En temps de guerre, son affaire est claire, dit le lieutenant, d'autant plus qu'il n'est pas vêtu correctement. Pour un réfractaire, un costume de planche, c'est l'habit réglementaire, dit le commandant. Une grande planche dessus, une grande planche dessous, une plus petite du côté des pieds, une plus petite du côté de la tête. Tout simplement. Excusez-moi, je ne faisais que passer. Je dormais quand le clairon a sonné, et il fait si beau dans mon rêve que depuis le début de la guerre, je fais jour et nuit la grasse matinée. Le commandant dit, donnez-lui un cheval, une hache, un canon, un lance-flammes, un cure-dent, un tournevis, mais qu'il fasse son devoir sur le champ. Je n'ai jamais su faire mon devoir. Je n'ai jamais su apprendre une leçon. Mais donnez-moi un cheval, je le mènerai à l'abreuvoir. Donnez-moi aussi un canon, je le boirai avec les amis. Donne-moi. Et puis, je ne vous demande rien, je ne suis pas réglementaire. Les casse-pipes n'est pas mon affaire. Moi, je n'ai qu'une petite pipe en terre réfractaire, et j'y tiens. Laissez-moi poursuivre mon chemin en la fumant, soir et matin. Je ne suis pas réglementaire. Sur le sentier de votre guerre, je fume mon petit calumet de paix. Inutile de vous mettre en colère. Je ne vous demande pas de cendrier. Merci beaucoup. Íntimo, intimista. Titúlase A fenda. Non me corroas, non me apertes, estúpido nó de Lalailas. Case non te lembraba, estás ancorado aí, no fundo, confundido, caótico, turbillón de bágoas, miserias. Déixame non sentir, non sentir. Esta chaga que crin pechada róeme lentamente hoxe. Quéresme oír? Déixame ser pedra. Desapareces, si. Non, seica segues viva, remexéndome, emborcallándote total, non tes présa. Viaxar é para outros intres ou para os paxaros, quizais. Quizais mañán te descoñeza, te ignore, ogallá. Agora amarrada en min, un segundo inmobilizado, ríxido, hierático, marmóreo, desacougado, dinámico, ardente, revulsivo das miñas vísceras. A náusea e o baleiro, facedes espirais, batédevos nun combate tan lonxano, tan íntimo, tan vital, que non me deixades continuar no meu estado pedra. Non me liberedes da letarxía, non me desveledes nada novo, insensibelmente falando, poderíasme transmitir aínda. E se así for, turraría dunha nova chaga, purulenta, fedorenta, perversa, e non chegaría a cicatrizar de vez na súa totalidade, senón en apariencia de ferida ferinte, inocente, inocente. Non, non ancores neste porto, as augas están en calma, quietude dos días, das noites, dos seres, de todo o que poseo.